para a representación do Festival de Nadal dos grupos de mocidade de Vaguas da Terra. A nosa asociación Vaguas da Terra comeza a súa andadura no ano 1959 e desde entón, con carácter ininterrumpido, promove as actividades ao longo de todo o ano. Así, estamos presentes nas festas de Nadal, nas letras galegas ou nos cursos escolares levando a cultura da indumentaria galega tradicional. Sempre colaborando co Concello de Viveiro e con outros organismos que así o soliciten. Durante estes preto de 70 anos sempre se sentiu orgullosa de sacar adiante a centos de nenos, nenas e xoves bailando con orgullo os nosos bailes e tradicións, coa nosa escola de gaitas, danzas e pandereitas. Moitos dos grupos que saen das nosas escolas están convidados a participar en festivais nacionais e internacionais organizados en outras autonomías. E, por suposto, a nosa xoia que é a Mostra Folclórica Internacional, que todos vostedes coñecen e que a través da mesma somos coñecedores do folclore mundial. Damos paso ao comezo do noso festival. É Nadal na vila de Viveiro. Fora, o frío envolve as noites de inverno e o mar respira fondo, como a sempre. Pero dentro das casas hai lume aceso, mesa compartida, hai risas e pequenas historias bellas que volven a nacer cada ano. Aquí, o Nadal reúnese alrededor da mesa, a lareira, na palabra dos avós, no brillo dos ollos dos nenos e nese sentir fondo de saber que pertencemos a unha vida que medra cando está xunta e se volve máxica nestas datas de Nadal. Viveiro é casa, é lembranza, e é orgullo de ser quen somos e de onde somos. Aboa, aboa, caen máis cantar as panxoliñas, que xa me pican os pés de tanto esperar. Ai, neniña impaciente, todo chega no seu momento. Primeiro hai que encher o estómago, que coa barriga baleira non se canta nin se baila ben. E logo, cando a lareira xa estea baixa, haberá música, palmas e bailes, como fixeron sempre os nosos maiores. Cando o xantar remata e o día comeza a camiñar a modo, a música esperta. Porque en Viveiro o Nadal gustalle sair fora, encontrarse cos veciños, encher as rúas de cantos e facer da vila inteira un mesmo latexo. Veña logo, abrigademos ben, que o Nadal non se queda na cociña. O Nadal vai bailar.
iso? Hai movimento no porto. É verdade, somos mariñeiros que xa volven mamá. Non pode ser mellor día. É o Nadal. Imos recibilos como se merecen, con bailes, alegría e cantos. Imos! Os mariñeiros chegan dunha noite longa e dura faena no mar, co sal na roupa e o cansanzo nos pés, o mar nos ollos e o corazón posto en terra e contentos por volver. Volven a Viveiro, á súa casa, ao lugar que os ve partir e sempre os agarda. Os veciños recíbenos como agarimos, porque aquí cada regreso é unha alegría compartida. A vida recoñécese neles e séntese orgullosa da súa xente, do seu traballo e da súa historia mariñeira. Estamos no Nadal, e Viveiro é vila aberta, mariñeira e alegre, unha vila que canta cando a xente volve a casa, que baila cando o corazón está cheo, que sabe celebrar xunta o que é. Boas noites. Viveiro, vila de Viveiro alegre, canto virá un vento forte que a Viveiriño me leve. Boas noites e bo Nadal a todos.
ben noite. Case 64 anos vai comenzar a mesa do galo. Veña, imos indo, que a festa aún non ha acabado. O Nadal ten moitas cosas que darnos por compartir. Chega a noite máis fonda do Nadal. As campás chaman e Viveiro recóllese, en silencio e respecto, para celebrar xuntos. As voces dos nenos e nenas enchen a igrexa de futuro, lembrándonos que as tradicións seguen vivas cando se comparten con a Galicia. Boas noites, rapazada. Dicídeme, lembrades esos versos tan fermosos que sempre recitábades nestas datas? Moi ben. Vexo que o Nadal vive forte en vos. Cando remate a misa do galo, imos seguir celebrando con bailes e panxoliñas, como manda a tradición. Pois están xogando na ponte, oímos tocar as campás. E vimos a igrexa correndo para ver o que ali pasaba. Chegamos ali, quedamos formados destas cousas que estou vendo, chifres, gaitas e pandeiros. Xa que agora estamos aquí, nuestra festa está falando. Imos tocar nesta porta por ver se nos dan entrada. Ei, da casa! Sei que non oen! Hola, que tal, señoriño? E faríamos favor de cenar ese... E o logarde, que gordiño. Está tirado nas pallas, non terán frío, señor. Que nos dera o meu meniño para darche algo de calor. Terte sempre metidiño dentro do noso corazón. Moi ben, rapaces. Al final, o Nadal vive forte en vos. Agora, cando remate esta misa do galo, seguiremos con panxoliñas e moitos bailes para seguir celebrando. E así era costume. Despois da misa do galo, as rúas enchéanse de música. Os pais non paraban quietos e o Nadal rebulía vivo entre rúas, prazas, cantos e risas. A música soa forte, os pés móvense sós de Nadal. Énchense de vida.
Así é como se celebra o Nadal na nosa vila, xuntos, cantando e bailando. Que nunca se perda o noso. Facemos unha última panxoliña todos xuntos. Claro que sí. Festival de Nadal das Escolas Infantiles de Vagos da Terra. Gracias por acompañarnos e agardamos que gozardes polo menos tanto como a nos preparando. A verdade que é un orgullo ver a evolución de todos eles que fixeron bárbaro, sobre todo os máis pequenos, que se vai vendo a evolución e é unha maravilla velos o ben que o fan e o ben que nos fan disfrutar a todos. Ata aquí, pois, o Festival das Escolas Infantiles de Vagos da Terra de Nadal de 2025. Desexamos un bon Nadal e un próspero ano novo. Que disfrutedes moito destas datas entre familia e amigos. Ata o ano que ven. Non sin antes agradecer ao Concello de Viveiro pola cesión do teatro e polas persoas que nos fixeron posible que os grupos de Vagos da Terra puderan celebrar con éxito este certamen un ano máis. Moitísimas gracias e ata o ano que ven.